Falta de diálogo, de proxecto, de respeto institucional e de transparencia. Esas son as 4 liñas que marcan a análise que o Partido Popular fixo esta mañá dos 100 primeiros días de goberno da Deputación. Un inicio de mandato no que, segundo este grupo provincial, houve un retroceso moi importante. A realidade da nova Diputación é que os pequenos e medianos concellos continúan perdendo peso con esta Diputación, continúase primando as campañas de promoción en exclusiva da presidenta da Diputación, Carmela Silva, o vemos moito máis agora con a redución ata a súa desaparición do BNG no equipo de goberno, e temos unha presidenta que non se reúne cos colectivos, que sigue sin atender a particulares nin a plataformas. E o exemplo foi os membros da Asociación de Canteiros de Pollo que siguen sin ser recibidos pola presidenta da Diputación. O portavoz do Grupo Provincial do Partido Popular quiso tamén destacar a falta de xestión que hai na Deputación, unha institución que, segundo Jorge Cubela, está a deixar aos concellos totalmente desatendidos. Seguimos sen saber que proxecto ten para dar resposta aos alcaldes do Partido Socialista, do BNG e do Partido Popular da comarca de Pontevedra para a comarcalización do Parque de Bombeiros da cidade. Seguimos sen ter diálogo cos concellos en materia de estradas, nin cos seus alcaldes. A proba foi as últimas obras feitas nunha estrada provincial no concello de Catoira, no que, da noite para a mañán, os veciños viron como se empezaban a colocar e a construir pasos elevados, numerosos pasos elevados, sin ton nin son, sin o diálogo e sin a advertencia aos propios veciños. Jorge Cubela non quiso pasar por alto as faltas de respeto e de diálogo que está a demostrar a presidenta da Deputación. Non podemos seguir esperando respostas como a que me fixo nun pleno a través dun rogo do portavoz no que solicitábamos a convocatoria despois de 2 meses de mandato da Xunta de Voceiros para plantexar cambios no regulamento orgánico da Diputación ou mesmamente para propoñer ideas para o orzamento da Diputación. A contestación, sabedes a que foi, que eles tiñan 16 diputados, que falaba moi clariño e que, polo tanto, que non iba a convocar a Xunta de Voceiros porque non se iba a reunir comigo en ningún caso. E creemos e consideramos que iso é lamentable, que en democracia, que nun Parlamento se lle conteste aos representantes dos veciños elexidos polos concelleiros da provincia de Pontevedra que non hai ninguna posibilidade de diálogo co grupo da oposición. O Partido Popular pide a Carmela Silva un cambio de actitude baseado na transparencia e no diálogo, abrindo así unha nova etapa na institución provincial.